A cultura galega cruza océanos e tamén está presente no outro lado do Atlántico. Hoxe falamos co artista Rocío Carbia, que vive en Bos Aires e ten moi presente a Galicia na súa obra. Ola, son Rocío Carbia, pintora, bailadora e ilustradora galaico-porteña. Rocío, cal é o teu vínculo con Galicia? Son neta de 4 galegos que tiven a sorte de poder disfrutar moitísimo tempo. Meu pai tamén naceu alá, en Vedra, e aquí atopouse ca miña nai, filla de lucenses, que foi toda a vida profesora de baile tradicional galego, e aquí estou. E que te leva a facer arte con temática galega? Pintar e debuxar temática galega é algo que dase natural en min. Crecín entre eles, fun bailarina toda a vida, fun cantareira. Gústame moitísimo, moitísimo o traxe tradicional. Pintalo é unha forma de reconvertir a morriña en festa, en reivindicar o pobo dos meus antergos. O que me contaron, o que viviron, é parte da miña historia. E por certo, para cando visita a Galicia? Voltar á terra esperemos que sexa pronto. Gostaríame moitísimo facer exposicións, elevar o meu traballo alá. Haberá que xuntar os cartos e ver se o ano que ven temos sorte. Rocío, escoitarte é maravilloso. Como aprendiche o idioma? A falar galego aprendín escoitando, xogando a brisca, cantando, co tempo e a curiosidade cos libros. E así é a miña lingua. E como está sendo a acollida do teu traballo na Arxentina? O meu traballo aquí ten moi boa acollida. Levo moito ás festas da colectividade. Eso gostame moitísimo. Na Arxentina hai unha gran comunidade de xente galega. Como é esa comunidade? A colectividade galega na Arxentina é aínda moi grande e moi forte e ten moito que decir. Na Arxentina somos milleiros de fillos e fillas da terra que estamos todo o tempo dando a coñecer a cultura que herdamos, a cultura que nos criou, expandiendo os límites da Galicia territorial. É unha honra para nós. Temos o noso propio xeito, a nosa maneira de ver as cousas, e un profundo arraigo, respeto e amor pola nosa tradición, pola terra dos nosos antergos. Ese sentimento eterno herdado de morriña, de querer ir e vir todo o tempo, de ser así, galaico-porteños.